Vale, vamos facer as pruebas. Bueno, poñemos un disco de corte de metal e vamos ver o que tarda cada amoladora en cortar. Bueno, vemos que ca pequena 22 segundos lle leva. Vamos ver agora a metabo. O disco é o mismo, teñen as dúas o mismo disco. E aquí vemos que esta corta máis rápido, 13 segundos. Casi a mitad de tempo. Bueno, non exactamente, pero nun corte solo notase bastante diferencia. En moitos cortes vais acumulando e notase moito máis. Aquí o que vou facer son 3 cortes nunha varilla desta escorrugada. Bueno, son 2 varillas soldadas. E a ver aquí canto lle leva a facer 3 cortes a cada unha, para ver un pouco máis a diferencia, porque no outro a mellor eses 9 segundos igual non parecen moito, pero vamos a ver neste. Vale, aquí vemos que levou 1 minuto 16 segundos. E vamos ver a metabo, a ver canto lle leva. Bueno, aquí o problema que lle vexo a metabo é que come moito o disco. Debe ser o ter moita máis potencia, gasta moitísimo o disco, aí xa debería estar cortado, pero basicamente o problema é que a capacidade do disco non me dá para máis. Pero bueno, aínda así, 53 segundos dándolle xa moi sobrado, pero debía de acabar antes. Entón, bueno, nestas pequenas vese que sí que se nota moita diferencia. E agora vamos ver as grandes. Decir eso, claro, nas pequenas estamos falando de rendimento para cortar. A xente que corta fai moitos cortes ou cortes en materiales gordos. Por exemplo, para cortar baldosas ou peciñas pequenas ou tal, pois ao mellor unha como a de Walt pode ser millor, porque pesa menos, é un pouquiño máis pequena, máis manejable. Pero bueno, para cortes así máis brutos, e sobre todo para desbaste, sabes, para pedra, para desbastar pedra ou lixar, bueno, desbastar soldaduras, aí sí que se nota moito a potencia dunha a outra. É o que falaba no outro vídeo, cada persona ten que valorar que é o que vai facer e se lle vale a pena gastar máis ou menos. E agora estamos vendo aquí a Bosch cortando unha viga de hormigón que leva
5 varillas, creo, metálicas. Tardou pois 1 minuto 15 en facer tres cortes. E agora vamos ca outra. Nótase aí tamén ao arrancar ese pequeno tirón que pega. E a ver a esta canto lle leva. Bueno, esta levalle máis tempo cortar aquí, notase bastante. A outra non fa falta facer forza ni nada, xa ela sola vai entrando. O que sí, o disco non é o mismo nas dúas, pero bueno, son discos para as mesmas características. O que pasa que se me bloqueou nun corte o disco da Bosch e non o dei quitado. Bueno, despois do vídeo este consegui quitalo, pero nese momento pois non era capaz, entón pois cada unha con un disco diferente. Pero bueno, os discos son exactamente para o mismo. Bueno, aquí 2 minutos 8 segundos, que ao final é casi un minuto máis, o sea, casi o doble de tempo. Entonces, pois tamén se nota a diferencia, pois eso, dunha máquina máis cara, máis potente, neste caso motor sin escobillas. De forza, bueno, notase. O que sí que ten unha cousa é que este sistema para mover o cabezal é máis cómodo que ter que andar ca chave, pero réstalle profundidade de corte. Con esta pódese cortar máis que con esta. Vedes, aí ao final o que limita é o cabezal, e aquí non é o cabezal, é esta peza. E notase porque cortando algún deses postes máis anchos, esta en 2 pasadas cortaos de todo, e esta en 2 pasadas quedalle un pelín no medio. Pero bueno, polo demais sí que se notase un montón o arranque suave, e tamén para moito máis rápido o disco, sabes? Estás cortando e mentras vas